Se a Coruña sempre foi unha cidade solidaria, o día 28 será o moito máis. La frontera está en tu mente. ¡Elimínala! O día 28 temos unha cita moi importante no Teatro Colón da Coruña. Imos tocar por unha boa causa, Médicos Sin Fronteiras. Que non podedes faltar. Viaje con nosotros si quiere gozar. Descubre a Coruña Sin Fronteiras. A mil lugar y disfrute. Cruza as fronteiras con nós o 28 de setembro ás 9 da noite no Teatro Colón da Coruña. De las hermosas historias que les vamos a contar. A Coruña sempre foi unha cidade aberta e sen fronteiras, así que esperemos que tamén o sexa para toda a axuda humanitaria que é precisa. Cruza con nos as fronteiras o 28 de setembro ás 9 da noite no Teatro Colón da Coruña. Mi canto de acento extranjero susurra calmado. O día 28 a Coruña vai ser unha cidade moito máis grande, porque ese día non vai ter fronteiras, e que ese día faise a gala de Médicos Sen Fronteiras no Teatro Colón. La luna son un rostro diferente a este lado del mundo y la gente... Hola amigos, os animo a que el 28 de septiembre vayamos todos al Teatro Colón a solidarizarnos con el mundo de la imaginación, con un mundo sin fronteras, para que no caigamos siempre en los mismos errores, para que haya más imaginación, más igualdad entre todos. Como decía John Lennon, imaginemos un mundo mejor, sin fronteras, más solidario, con más amor. All you need is love. Imagine, la cita con la solidaridad. Todos cantan el hombre de ninguna parte.